a convocatoria do DNK, que nos Pura Ferreño son as responsables do Bloque Nacionalista Galego aquí na Comarca das Mariñas e tamén concelleira de Coirós. O que hoxe vos apresentamos, bueno, pues, non é máis nem menos que facer de fronte, pois, desde logo, un exemplo máis de a que nos están levando os recortes que se están practicando desde a Xunta de Galiza, non? Ahora mesmo poñendo en perigo pois o ensino público, sin entrar en guerras de datos e demais, que nós o que manexamos é a información constatada que nos pasa a dirección do centro, non? E o que estamos vendo que nos está a facer unha previsión axeitada das prazas que van ser precisas. Eu, por exemplo, por poñer o caso do meu concello, ali en Coirós, este ano as escolas unitarias pues, están coas prazas, con todas as prazas cobertas. Esas nenas e nenos, pues, en un ano e 2 anos van a estar, van a adherirse ao concello, ao colexio de Betanzos, que ten carácter comarcal. O mesmo pasa pues, con nenas e nenos que están estudando nas escolas unitarias de Paderne. Con todo o que nos valoramos que se manteñan esas escolas, non? Coa importancia que ten que as nenas e nenos poidan ir a un colexio á beira da súa casa, relacionarse con máis nenas e nenos do seu contorno e logo pues, poder, xa cando se teñen que incorporarse a ensinanza primaria, ao ensino primario, poder pues, ir a un colexio pues, que teñen xa un transporte existente, que queda cerca das súas casas, sin ter que desplazarse pois, decenas de kilómetros a outros lugares, ou, pois, bueno, eu mesma, xa cos anos que teño, estudei no colexio de Betanzos, desde logo, é un sinsentido, pois, que polos recortes que nos están aplicando, se perda e se deixe de dar un ensino público de calidade. Por iso que vimos a presentar pois, no Parlamento galego iniciativas para que se defendan estas prazas e tamén nos concellos de Betanzos, de Paderne e de Coirós pues, se levan mocións para debatir en pleno pues, para que os concellos se posicionen e defendan estas prazas. Vaimos a contar máis en detalle, bueno, pues, o compañeiro Enrique del Río, candidato do Bloque en Betanzos e, bueno, contaramos máis polo vídeo pues, todo o traballo que se leva feito e toda a información que temos directamente pues, da dirección do centro. Bueno, bo día a todos e a todos.